Outra das grandes novas da fin de semana chegou dentro do mundo do fútbol sala, co ascenso do Castro por primeira vez na súa historia á máxima categoría da Liga Femenina de Fútbol Sala. O equipo lucense, o equipo de Castro Rivers de Lea, do Concello de Castro de Rei, ascendía despois de derrotar nesa eliminatoria de campións o Atlético Torcal, o equipo andaluz por 3-1, despois de facer unha gran temporada. O conxunto que dirixe Chipi fai historia no futsal femenino galego ao lograr o ascenso de categoría, un ascenso merecido polo traballo realizado durante toda a temporada, e un ascenso que concretaba esta fin de semana diante a súa afección no pabillón municipal de Castro, nun partido que se complicaba posto que o conxunto rival adiantábase no electrónico 0-1, pero lograba o Castro a remonta e o ascenso e o festexo, a celebración do equipo polo ascenso por primeira vez na súa historia a unha máxima categoría do fútbol sala femenino nacional, que o vindeiro ano estará repleta de equipos galegos. O futsal femenino galego é líder a nivel nacional. Imos saudar a capitán do equipo, Ana López. Hola Ana, que tal? Moi boas noites. Boas noites. Parabéns, felicidades, ben merecido, ben traballado, e o seu traballo costou, non? Sí, moitas gracias. Foi unha temporada, ainda que non parezca dura, larga, de moito traballo, de insistir moito, e, bueno, deu o seu fruto. Acabaron as celebracións ou aínda quedan? Quedan, por ahora quedan celebracións. Sí, supoño que a fin de semana foi longa, non? Había moitas gañas de poder celebrar este éxito. Por supuesto, ao final, estas cousas hai que celebralas sempre. Calquera cosa que sea motivo de celebrar hai que celebralo. Principio de temporada, agardabades poder estar tan arriba. É certo que é un proxecto que ven medrando e moito nos últimos anos, pero non sei se dentre o propio club, dende o propio cadro de xogadoras, o obxectivo era tan ambicioso de ser líderes, gañar a Liga e ascender pola vía rápida. Sí, bueno, a ver, o obxectivo desde o primeiro momento foi xogar o playoff e, bueno, dentro de xogar o playoff era ascender. De feito, bueno, xa foi o que nos dixeron a plantilla está feita para ascender, e, bueno, unha cousa que este feito e outra cousa conseguilo, pero bueno, aquí estamos. Falamos do partido do sábado, era un partido de máxima tensión para vos, non? Na casa, despois do ano que fixerades, evitar calquera susto de ter que ir á segunda fase do playoff era importante, non? Correcto, foi un partido cos nervios a flor de piel, un partido que lle gustaría vivir a calquer deportista, foi alucinante. Bueno, é verdad que se nos puxo en contra ao principio, pero soubemos darlle a volta. Puido vos afectar ese nerviosismo, esa presión, incluso falábase moito a pasada semana, Ana, que o Castro era favorito ante o Atlético Torcal. Bueno, a ver, favoritos ante a tabla éramos porque, bueno, principalmente xogábamos na casa, a nivel puntos quedamos nos mellor que elas, pero, bueno, nun partido así, o que importa é que está mellor ese día. Ao final, deus o caso do Chilo Eches, que foi tamén un equipo que ganou prácticamente todo, chegou a playoff e perdeu, e pode pasar a calquera. Cando se poñen por diante, que se vos pasa pola cabeza. É certo que quedaba moito tempo, pero neste tipo de partidos calquera gol, calquera detalle é importante. A ver, é verdad que nos meten o gol, meteron na primeira parte, a min polo menos o que se me ven á cabeza é, vale, tranquilidade, queda moito, vamos darlle a volta a isto. Pero, bueno, sí que che meto susto, as cousas como son. Meto susto no corpo, pero creo que o equipo reaccionou ben e, de feito, despois de encaixar o gol, chega o mellor fútbol sala do Castro, non? É dicir, o equipo, pois, digamos que reaccionou e reaccionou positivamente. Sí, de feito, bueno, entraron elas moito mellor que a nós, eso é unha realidad. E sí que é verdad que despois do gol foi cando despertamos, dixemos, ou é hoxe aquí, ou vamos ter que seguir loitando, e é mellor rematar aquí a faena e non seguir máis
que nunca se sabe que pode pasar. Era mellor non deixar dúbidas, non? Ningunha, por se acaso. Sin embargo, despois sí que o equipo amosou a súa superioridade, xestionando ademais moi ben moitos aspectos do xogo, e cando vos poñedes por diante, incluso elas nos últimos 5 minutos con porteira xogadora, eu creo que aí o equipo sí é capaz de xestionar incluso ben esa situación para acabar pechando o partido. Sí, a ver, bueno, a mí personalmente que me metan porteiro xogador é unha cousa que sempre ten pon en tensión, pero, bueno, eu creo que tuvémoslo controlado en todo momento, non nos meteron medo, metimos noso gol, e, bueno, o terceiro gol noso foi unha explosión de emocións, xa está. E ademais do que fixestes as xogadoras durante toda a temporada no parque, creo que hai que destacar tamén, Ana, a comunión coa afección e o valor que ten o que está facendo ese club. Tamén falamos agora diso nun pobo tan pequeno, pero creo que a comunión da afección durante toda a temporada e o sábado, pois digamos que especialmente, eu creo que para vos tivo que ser tamén algo moi importante. Sí, a verdade é que, bueno, eu personalmente, bueno, eu e todo o equipo non temos palabras de agradecemento para eles. O que se viviu o fin de semana, o sea, este sábado no pabellón foi unha loucura, tanto antes de empezar o partido, como no quencemento, como no partido mismo, despois, foi unha loucura, bueno, temos que agradecer toda a vida o que fan por nós. É que é increíble, non? É dicir, é increíble o proxecto que montou o Castro, increíble, e de poñer en valor o proxecto, está na máxima categoría do fútbol sala femenino nacional, e pro ano ides competir con equipos de cidades enormes, un equipo dunha localidade tan pequeniña como é o voso, e esa comunión coa afección, eu creo que é algo que hai que poñer moi en valor. Sí, é que, bueno, nós somos conscientes de que temos moita sorte porque van xogar outros partidos fora e ves que na gran maioría non se enche o pabellón como enchemos nós. Bueno, ao final é unha cousa que, bueno, nós de feito na casa non perdimos ningún partido, por algo será, tamén. Bueno, porque a afección é importante e porque creo que tiñades un cadro de xogadoras espectacular para a categoría. Creo que o proxecto era... A temporada fixestes unha temporada extraordinaria, pero que o proxecto era ambicioso, tiñades un equipo pois acorde ao obxectivo de loitar ao ascenso, non? Sí, estou totalmente de acordo. Ao final, a ver, é moi bonito decir, tedes equipo para ascender, e ao final era o que nos decía un entrenador ao principio de temporada. Calquera cousa que non sea ascender, que non sea ganar, é un fracaso. E se ganamos vai ser o normal, entonces era moita presión para nós ao final tamén. Sí, claro que era presión. Vasme dicir que esta pregunta case mellor que lla faga os directivos. E pro ano que? Debut na máxima categoría ten que ser sobre todo ilusión. Entendo que moito máis que a buscar a salvación non se pode pensar, non? Sí, a ver, é o que dices tú, esta pregunta máis ben para a directiva, pero eu creo que sí, que se vai buscar manternos na categoría, si pode ser manternos de maneira sobrada moito mellor, pero bueno, eso sí que é soñar moi alto, eu creo que con manterse xa é un gran paso. E imos ver a na primeira división, que supoño que sería un soño para ti, non? Tes contrato? Como está o camiño de cara ao próximo ano? Porque supoño que é o soño, non? De toda a xogadora, non? A ver, eu creo que para calquer deportista debutar na máxima categoría é o que buscamos, para eso estamos xogando, que senón non xogaríamos. Pero bueno, por ahora non podo decir nada claro, ainda non falei ca directiva, entón tanto podo decir, eu quero quedarme, pero bueno, ao final a palabra tamén a teñen eles, non a teño eu. E que fermosa vai ser, xa te deixo descansar, Ana, a temporada que ven co fútbol sala femenino español, pois digamos que falando prácticamente en galego, non? Porque a primeira vai estar chea de equipos galegos. Sí, como dice moita xente, en primeira división Galicia calidade. Sí, no, podemos facer unha liga galega e despois ir xogar a Liga Nacional tamén, non? Sí, os mellores do resto, que total vai ser... Ana, pois a disfrutar do conseguido, parabéns a todo o club, as xogadoras, cadro técnico, foi unha das grandes alegrías, como dicías, non por esperada, vendo a trayectoria da temporada, pois hai que lle sacar mérito, ten todo o mérito do mundo, poñelo o Castro, unha localidade
tan pequena, o concello en menos de 5.000 habitantes, e vai estar na máxima categoría do fútbol sala nacional, e agardemos que consolidando un proxecto de cara a un período longo e exitoso nesa máxima categoría do futsal femenino.